fai unha viaxe no tempo con nós en Salvaterra de Miño. O día 12 de agosto a partir das 10 da noite no recinto amurallado imos de Guateque, festa dos anos 60, 70 e 80. No quiere darme nada, aquí tiene de todo. Me dejaron la cara, aquí tiene de todo. Que sí, que no, conmigo no jugará, porque soy un bala. Todos los que veñades disfrazados, entraredes no sorteo dunha viaxe. De Guateque, unha festa que dará moito que falar.